Que tal, Leticia Chasca, de na COPE? Contanos un pouco as sensacións despois desa derrota. Era un partido importante por ser rival directo o Castellón, pero supoño que xa coa vista posta no que ven, no deste sábado. Boas, Leticia. Bueno, sí, a verdade que foi unha derrota dura, non? Creo que competimos ben, que o equipo estivo... bueno, era un partido complicado, o Castellón ven nunha dinámica moi boa, un equipo que está facendo as cousas moi ben, e creo que foi un partido moi disputado, moi igualado, no que conseguimos minimizar moitísimo o que viña facendo o Castellón. Bueno, sí que nos doe por eso, por como foi o partido, porque penso que dentro estábamos cómodos, que sentíamos que estábamos no partido, e obviamente pois unha derrota contra un rival directo pois sempre doe, sempre costa un poquinho máis levantarse, pero bueno, xa estamos na metade da semana e como ti dis, agora temos que mirar cara adiante, mirar o partido deste sábado, que vimos ter tamén outro partido difícil, con ganas e con motivación para adiante da nosa xente pois sacar os 3 puntos. Por analizar un pouco, sí que é certo que os números do equipo frente a eses rivais da zona alta non están sendo moi bons, non? Parece que está costando, non sei se é unha casualidade ou tío a que o achacas. Bueno, sí que é certo que entendo que sobre todo que o comentas polo Racing e polo Castellón, sí que é certo que non conseguimos gañar en ninguna ocasión. Bueno, creo que cada partido é moi diferente, se analizas os 4 partidos que xogamos contra eles, pues non teñen nada que ver. Creo que, por exemplo, si poñemos o caso das Palmas ou do Almería, creo que foron, o sea, creo que os resultados foron bons. Penso que cada partido é distinto, se analizamos os dous últimos partidos do Racing e do Castellón, creo que en ningún dos dous fomos inferiores, creo que merecemos máis do que conseguimos. Obviamente non nos podemos conformar con eso, queremos gañar, queremos superar os nosos rivais, e máis cando son rivais directos, pero xa che digo, creo que hai que analizar cada partido por separado, porque ao final pasan moitas cousas e moi diferentes en cada un deles, e non creo que haxa un factor, o sea, un denominador común, non? No caso deste sábado chaman a atención os números do Eibar, porque o mellor local 30 puntos, pero en cambio como visitante tan só 5, e o Depor que aínda que gañou o último na casa ten que mellorar tamén en Riazor, pero o do Eibar chama a atención, non? Sí, sempre é un club e un equipo que se fai moi forte no seu campo, non? Un campo tamén peculiar, con as características moi determinadas, e creo que pola miña experiencia na categoría, sempre as veces que tiven que ir ali, pues, un campo moi difícil no que é moi difícil xogar, no que é moi difícil competir, e no que eles sempre se fan moi fortes, non? Entendo que por aí pues, se pode explicar un pouquiño. Nós creo que non, a hora de preparar o partido, evidentemente non é algo que nos importe, creo que non é algo que nos inflúe na preparación do partido, porque ao final hai que prestar atención ás características dos xogadores, ao que fan como equipo, e creo que son un equipo bo, moi ben entrenado, creo que, bueno, que vai ser un partido difícil, que nos van poñer as cousas complicadas, canto máis se chega ao final de temporada todo se iguala un poquinho máis, os partidos cerranse, é máis complicado, pois o mellor na primeira parte da tempada é máis fácil ver partidos máis abertos, en contextos un pouco máis rotos. Creo que agora cada equipo intenta facerse forte, intenta conceder o menos posible, e bueno, creo que, como digo, pues, hai que estar preparados para un partido difícil que imos ter o sábado. E feito de ampliar un pouco a distancia co ascenso directo, ainda que seguimos en esa zona de playoff, das de importancia ou co que queda, pois hai tempo para todo? Como che dicía antes, queremos gañar, sempre queremos gañar, cando non o facemos non estamos contentos, analizamos por que pasa, tratamos de mellorar para estar máis cerca de facelo, en canto ao análise da situación xeral e global, eu creo que queda moitísimo, que non é tan importante agora verse aí ou estar aí dentro, senón estar cerca e conseguir pois acadar esa regularidade que che permite, bueno, pois non sair desas posicións en ningún momento, e chegar sobre todo con boas sensacións e nunha boa dinámica a parte decisiva da tempada, non? De momento queda moitísimo, creo que temos que ser optimistas, que mandar unha mensaxe positiva e bueno, traballar cada día para mellorar en todas estas xornadas que quedan e sacar o máximo de puntos posibles, pero sin estresarnos pola situación clasificatoria, non? Boas tardes, Miguel, que tal? Sergio González para Radio Marca. Quería preguntarte precisamente, bueno, primeiro por ti, non? Que estás agora ocupando esta demarcación
pola parte esquerda na liña defensiva. Que require un pouco de ti algo nesa posición? Porque entendo que no momento de sacar o balón que non é doado cando xogas a pé cambiado. Bueno, estáme tocando pois, participar na esquerda ahora, xo dixen en moitas ocasións, non é algo tampouco novo para min, creo que me tiven que adaptar moitas veces a ese perfil esquerdo, obviamente coas súas peculiaridades, cambian os perfis, cambia a orientación, obviamente pois, eso necesita de un traballo, necesita de unha adaptación, pero bueno, creo que xa veño facendo desde fai tempo, ao final cada futbolista temos unhas características determinadas e penso que somos moi conscientes do que o míster nos pide e do que quere de nós, non? Entonces, bueno, partindo desa base, pois eu trato de aportar no que creo que son mellor, no que creo que vou sumar máis ao equipo e evidentemente pois creo que na parcela defensiva é onde máis podo axudar, non? Entón, sei que tamén teño esa parte de responsabilidade a hora de sacar o balón, intento traballar e mellorar tamén cada día nese aspecto e bueno, creo que tamén agora por como estamos xogando e por como se están dando os últimos partidos, creo que estamos tendo máis control e creo que estamos sendo capaces de construir máis e tamén creo que a parte de atrás, pois eso tamén nos está facilitando que temos máis solucións ou máis posibilidades a hora de contactar coa xente de adiante e bueno, xa che digo, creo que estou cómodo e bueno, tratando de evidentemente mellorar cada día, non? Preguntarse tamén por un compañeiro da defensa, polo caso de Nubi, que parecía que no principio de tempada pois iba rotando esas posiciones da defensa, con Arnau, con Dani, agora estás ti con Lucas. Como te ves con él? Cual é un pouco esa conexión que tedes agora entre ambos, xa que sodes a parella titular? Bueno, pues agora está nos últimos partidos tocounos participar os dous xuntos, penso que nos entendemos ben. Lucas creo que é un futbolista con un futuro brillante, creo que ten unhas condicións e unhas características espectaculares para esa posición e a verdade é que creo que está a un nivel moi bo e obviamente pues eso é bo para todos, non? Para o equipo e creo que creo que estamos facendo un bo traballo, que vimos entendéndonos ben e a verdade é que, como che decía antes, pois cómodo con el, non? Falaba antes a compañeira sobre o tema do Eibar, deses números fora da casa, onde aínda non sabe o que gañar, pero chega quizá a Riazor nunha situación similar a que chegou a Riazor a Real B, que tampouco gañara fora da casa, que fixera moi poucos puntos naquel momento. Non sei se ese partido serve como advertencia para evitar un tropezo este fin de semana. Pois un pouco o que comentaba antes, cando analizamos os partidos e os preparamos, pois non prestamos atención tampouco a eses detalles, non? Creo que ao final é unha estadística que tampouco nos di demasiadas cousas para preparar un partido. Entonces, imos coa cautela e co respeto como con calquer outro rival, non? Sabendo que son un equipo pois, con xogadores de moito nivel, seguramente non empezaron a temporada como lles gustaría, pero creo que é un equipo pois pensado para estar pelexando cara arriba, non? Entonces eu creo que aí é onde máis nos temos que fixar, non? Nas características dos futbolistas, nos recursos que teñen a hora de afrontar os partidos, máis alá desas estadísticas que como dixen en moitas outras ocasións, pois creo que están influídas moitas veces por diversos factores e que a nós pois non nos axudan nada, non? Pero evidentemente, como che digo, creo que co respeto e coa cautela que temos ante calquer rival e obviamente tamén sabendo que estamos na nosa casa e sabendo que temos que facernos fortes aquí e que somos poderosos, non? Quero preguntarche pola situación do 2-0 outro día, porque aí parece que o equipo veuse un pouco abaixo no aspecto mental. Non sei se iso o traballades aquí en Abegondo. Sí, é algo que hai que traballar, por suposto. Polo tipo de partido que estaba sendo, por como se estaba dando, creo que estaba moi igualado e creo que nos víamos moi cerca, non? Que a pesar de estar por detrás no marcador, creo que estábamos cómodos, estábamos encontrando solucións para chegar arriba. É certo que sin
terminar de xerar disparos a portería, pero sí que houve situacións, a de David que pon o balón atrás a Zaca, que estaba Yere, pois a de Mario ao largueiro. Creo que houve situacións nas que o equipo encontrou a maneira de facerlle dano ao Castellón, e nese momento pois estábamos moi cómodos, non? Entonces sí que é certo que chega ese segundo gol dunha maneira un pouco inesperada, non? Nunha xogada moi aillada, eso sí que a nivel mental pois é un pau duro dentro do partido, non? É difícil levantarse porque, bueno, o Castellón é un equipo rocoso tamén, creo que bueno, que a pesar de que estábamos cómodos e que estábamos encontrando solucións, non é fácil facerlles dano, e, bueno, co 2-0 por detrás, pois, lóxicamente é unha ventaxa grande, e ves complicado, non, darlle a volta. Entonces, bueno, sí que é certo que hai que traballar sobre eso, temos que, a pesar de poñernos, se nos volve a pasar ou se dá unha circunstancia parecida, pois, hai que levantar a cabeza, e ao final creo que se metes un gol, cambia totalmente, non? Sobre todo para o equipo rival, que seguramente xa este máis estresado, cando reduces a diferencia cambia moito a dinámica do partido, e creo que hai que traballar sobre eso para que na próxima vez que nos pase, pues estar un pouquiño máis finos nese sentido. Venga, la última aí. Solo unha cousa, Miguel, porque decíanos ás veces o míster de xogadores que, claro, a estas alturas xa da tempada empezan a arrastrar molestias, vemos que se regulan algúns adestramentos. Quería preguntarche por ti como estás e tamén, eso, si xa se empezan a notar esa carga de encontros. Bueno, a estas alturas da tempada, ademais, bueno, sí que é prácticamente imposible que non vayan aparecendo as molestias, non? Creo que estamos acostumados a xogar con dolor, a tratar de tolerar todas esas situacións que se van dando ao largo da tempada. Hai que convivir con eso, lóxicamente todo falado e pautado dentro dos entrenos para facelo da mellor maneira posible e adaptar un pouco as cargas á situación que vai tendo cada un, pero bueno, son cousas normales destas alturas de temporada. Penso que o equipo está ben, que estamos traballando ben tamén nesa parte física, e bueno, imos chegar ao final de tempada ben e preparados para o que imos ter que afrontar. Vale. Muy bien. Gracias. Bo día.